A presidenta da Deputación detallou esta mañá o funcionamento do novo programa de fomento da formación e o emprego para a mocidade, que xa fora anunciado o pasado 20 de decembro e que virá a substituír dende o próximo mes de xullo o antigo plan de práctica laboral nas empresas, nos concellos e na propia institución provincial. A principal novidade do programa é que substituirá as bolsas por contratos co obxectivo de mellorar as condicións laborais dos beneficiarios. En lugar de becas, vai a ser un programa de contrato en prácticas. E isto que significa? En líneas globais, que vai a ser un plan que vai a mellorar as garantías e que vai a mellorar os salarios. O novo programa pretende adaptarse ao Plan Director por un Traballo Digno 2018-2020, aprobado no mes de xullo de 2018 polo Goberno de España. Como o compartimos o 100%, decidimos analizar o plan de práctica laboral e modificalo. Para que? Para sair cun plan máis potente, máis garantista e con máis dereitos. O vixente plan de práctica laboral manterase ata xuño para dar cumprimento ás bases da convocatoria, que detallan que as bolsas poderán prorrogarse ata 6 meses máis. Na última xunta de goberno de decembre, tomamos a decisión de ampliálo xa un mes, porque se non o facíamos, se tiñan que ir as becarias e os becarios, porque remataban os 6 meses que contempla o plan. Pero nas bases se pon claramente que son ampliables a 6. E punto, entón ampliamos a un mes para que tiveran a seguridade de que iban a continuar, porque había que facelo en decembro. A presidenta da Deputación tamén respondeu ás acusacións realizadas esta mesma mañá por comisións obreiras de ter cometido irregularidades na contratación dos bolseiros. O sindicato afirma que a Inspección de Traballo fallou converter en contratos indefinidos as bolsas de ata 38 traballadores e que a situación se podería estender a 200 persoas. Temos recibido o venres pasado, fai unha semana, un propio informe da Inspección donde di que non se vai a sancionar a Deputación de Pontevedra. Eso primeiro, sin sanción, entenden? Sin sanción. E o que di é que analizados eses 38 becarios e becarias, o que di é que eles consideran que deberían ser contratos laborais, que deberían, non que son, e presentan as súas análisis para que nos aleguemos dende a Deputación de Pontevedra. Esa é a situación. Todo o demais é absolutamente falso. A presidenta da Deputación recordou que as institucións provinciais non teñen competencias en materia de emprego, pero que invisten nesta materia porque o consideran un serio problema para a mocidade.